O día 8 de marzo celebrase en todo o mundo o Día da Muller. Dende aquel 1911, no que un grupo de mulleres celebraron en Alemania para simbolizar nun día concreto do ano a loita pola igualdade e polos dereitos, nos, un século despois, temos que continuar a facelo. Porque aínda hai moitas batallas que dar. Hola, aquí ando podando a glicinia. Esta glicinia agroma preciosísima en lila no mes de marzo. Ese mes no que celebramos a muller. Hola a todos e todas. Un saúdo desde as Comisións Obreiras de Vigo. Nos, como sindicato de clase, asistiremos a este novo 8M reivindicando a supresión dos estereotipos de xénero, brechas salariais e pondo en valor unha vez máis os plans de igualdade e o reparto dos cuidados para chegar a esa necesaria igualdade entre homes e mulleres. O asunto da percepción é moitas veces un tema de contrastes. Se antigamente a presenza das mulleres en moitos ámbitos da vida pública era prácticamente residual, o feito de que afortunadamente esta vaia medrando pode descolocar algunhas conciencias afeitas pois ás vellas porcentaxes. Os retos para as mulleres xornalistas son basicamente os mesmos que se teñen ou que se desexarían para outras profesións. Permitidme reflexionar sobre o impacto da inteligencia artificial nas nosas vidas. Tecnoloxía que xa está presente en moitas aplicacións cotiás. Todo o traballo que require o desarrollo das medidas que acaden a igualdade no noso deporte está pendente prácticamente por facer. Aínda que xa están en marcha medidas legislativas para poñer freo a esta deriva, é esencial que confrontemos este problema desde as súas raíces. A solución a longo prazo require investigación con perspectiva de xénero, facilitada en grande medida se hai igualdade na composición dos equipos de traballo. Obxectivo, con todo, difícil de conseguir. As que o están facendo perfectamente son as mulleres deportistas, elas son as que deron un salto cualitativo e cuantitativo polos resultados acadados en estos últimos anos, pero que desde logo non se verán respaldadas polo desenvolvemento e polos apoios a nivel despachos. En primeiro lugar, respeto polo noso labor, que ninguén se sobrepase con nós. Segundo, maior ocupación de postos nas cúpulas, dos medios. Por exemplo, que recolle o último informe de AISGE en relación ao noso traballo. Os homes traballan e cobran un 40% máis que as mulleres, os homes compañeiros actores, quero dicir. Ao mesmo tempo tamén traballan máis días ao ano que as mulleres, que as actrices. Evidentemente isto vai repercutir na nosa xubilación. Temos menos días traballados, menos días cotizados. Por qué? Os elencos siguen sendo mayoritariamente masculinos. Tamén hai outros factores. Esto interminable, esto mito de Sísifo, cando parece que temos acadadas unhas cuotas, cando parece que temos acadados unhos dereitos, de pronto hai involución. A pedra volve a caer e temos que comezar de novo. Aproveito para agradecer a todas as mulleres que loitaron antes para que isto fose posible. E me quero lembrar especialmente das que participaron directa ou indirectamente na Folga do 72 dentro do feminismo e a loito obreira. Debemos, polo tanto, traballar xuntos, xuntas, para fomentar a diversidade e garantir que as perspectivas de xénero sexan consideradas no desenvolvemento da inteligencia artificial. Repito, labor inconmensurable a que queda por facer, que non corresponde cos éxitos das nosas mulleres deportistas. Terceiro, que haxa máis mulleres xornalistas opinando, realizando artículos de opinión. E cuarto, pois máis medidas para unha conciliación laboral e familiar de feito, na que tamén, por suposto, teñen que colaborar os homes. Así que para este mes de marzo vou pedir, vou seguir pedindo máis igualdade, que se remate, que acabe dunha vez a fenda salarial, que teñamos as mulleres
as mesmas oportunidades que os homes, tamén nas artes escénicas. Daquela, o día 8 de marzo, todas xuntas para loitar, para continuar, para nunca ceder ni un ápice na conquista dos nosos dereitos, na conquista da igualdade. Agárdovos a todas o 8 de marzo nesa loita interminable. Unha das materias pendentes, polo tanto, do feminismo é facer convencer a eses homes de que ese reequilibrio de participación de homes e mulleres traerá beneficios non só as mulleres, senón tamén os homes. Grazas e que viva o 8 de marzo. I am strong.